Está moito na moda falar en termos clínicos. E daquela eu, hoxe, díxeno así. O amor, a amizade tamén, son 2 sistemas nerviosos que se axudan a autorregularse. Sería isto. A ciencia non hai moitos anos descubriu o das neuronas espello. Logo, a toxicidade podémola usar como se usa, pero por que toxicidade? Pois mira, é fácil. De que nos intoxicamos? De neurotransmisores, de cortisol, e tamén daqueles positivos, non? E tamén esa dopamina que se fala tanto dela, que che pega o subidón. E as neuronas espello poderían facer que te intoxiques. A persoa non é tóxica, a persoa non ten autoxestión. Basta estar cerca da persoa para que as túas neuronas espello se poñan en liña. Pero logo está vincularte máis a luz. E a persoa dáse conta, xusto do contrario, que se autorregula. E hai persoas que lles encantas, quérente na súa vida, pero non saben para qué. Porque dis ti, para que me quere se non recibo nada? Eres ese punto limpo emocional. Saben que aí hai un sitio onde se regulan. Pero, como non hai autorregulación, senón que és ti quen lles axuda a regularse, non hai nada de volta. E aquí hai unha desigualdade terrible, onde a persoa atopa en ti ese oasis e ti atopas un caos. E logo está a sociedade inmadura, e aquí, ao final, acaba habendo, case de xeito natural, persoas como a min que damos cuns poucos vínculos de persoas maduras para ser sistemas nerviosos que nos axudamos a regularnos. E logo está a adicción a todos eses neurotransmisores, onde persoas que non teñen capacidade de autorregularse xúntanse e ás veces regúlanse, ás veces non se regulan e nace un caos emocional que é ese amor romantizado. É superintenso e crea adicción. Crea adicción a eses picos de... Sí. E cando pega o baixón, e aí hai esas relacións intermitentes, a veces a propia amizade acaba sendo intermitente, non? Por iso eu digo tamén que hai moita dependencia. Hai moita dependencia emocional. E as persoas precisan regularse, conectarse en algún sitio para regularse, porque non hai autorregulación. E ti tes que ter autorregulación. E isto non quere dicir que todo podes facer soa. Mas cando ti és quen de regularte en por ti, e os momentos nos que te desbordas son moito máis puntuais. E aquí ves moito máis a desigualdade cando te das conta que de arredor tes persoas que eses momentos teus nos que precisas de alguén non tes nada. Non tes nada. Porque ti xa te vas autorregulando, logo, cando precisas de verdade. E a xente desaparece. E aí, ao mellor, é cando che chaman intensa, pero non falan de ti, falan de si. Falan de que este efecto, cando ti de verdade precisas, desbordaos, parecelles moi intenso, pero non és ti que lles pareces intensa, é que eles agora si que toparon con que és ti quen precisa. E a intensidade está neles, non en ti. É algo así. Cando che din intensa, a veces tamén é cando ti marcas un límite, é dicir, hasta aquí regulei, pero aquí non dou máis. Por iso as persoas
desapareciu da miña vida cando máis o precisaba. E desapareciu da túa vida cando ti marcaches límites porque estoupabas, porque esa persoa non puido corresponder. Ese sistema nervioso colapsa e dis, pero si esa persoa estaba ben e eu era quen precisaba, xusto colapsou porque non era un sistema nervioso que conectaba co teu para axudar na autorregulación, para axudarche a que te regulases. O amor non é romántico. O amor é verdadeiro, é humano, cando os dous sistemas nerviosos poden acompañarse e poden axudarse a regularse. A desigualdade non ten que ver nin coa intensidade, nin con... Sí, ten que ver coa incapacidade, é unha especie de parásito. Necesítate para a súa regulación, pero non é quen de corresponder. Os coidados son iso. E teríamos que falar dun problema humano onde a persoa non pode acompañarte na túa humanidade, porque non é consciente da súa. Así sí. Non hai nada romántico. E os sistemas nerviosos que non consiguen axudarse a regularse viven nun caos emocional que ao sistema vaille moi ben porque acaban regulándose co consumo e logo estarían os sistemas nerviosos que sí se poden axudar e ao sistema non lle interesan tanto porque non leva a regulación túa humana, non leva asociado xa o consumo, senón que leva asociado precisamente a veces os saírte de aí para desintoxicarte